Lino, estamos agora mesmo no cemiterio de Papucín e vemos que aquí hai nichos sin limpar por un conflito veciñal. Por que? Que está pasando aquí? Pois é por un grupo de veciños que non estamos de acordo da maneira de actuar da asociación de veciños, que quede claro que a cota engloba non só a limpieza do cementerio, senón que engloba tamén a festa. Non é por 20 euros de non pagar, senón é por que queren, vamos, ternos atados, digamos. Cantos veciños hai nesta situación agora mesmo? 7 ou 8, máis ou menos. Non estábamos de acordo que a cota que nos puñeron, 20 euros por panteón. Aí eles, ao final, decidiron que se non pagaban a cota, que iban marcar antes panteóns. Haise que fixar que o conflito chegou xa a un nivel tan extremo que directamente marcáramos os nichos dos que non pagabades. E aquí a mostra. Colleron unha pintura fluorescente verde, cando eles viñan e limpiaban, nós viñamos detrás, viñamos co cortacéspes e tal. Entón, cada un co seu. Claro, pero entonces eles non lle chegaban, eles querían que tal. Entonces o víspera da festa, mas para que a xente vira, claro, normalmente as festas, ben sabes, veñen invitados de fora, de tal, colleron e pintaron. E cando vichedes todo iso, como vos quedades? Vamos, hubo palabras, hubo tal, de feito hubo xuicios, hubo 4 xuicios, perderon os 4, de que se quixera pegarlles, de que lle pegáramos, de que se amenazáramos, mentira. Canto tempo podedes levar con este problema? Pois non sei, pero mínimo 5 anos, Isto que está pasando agora pasara antes, xa antes destes 5 anos. De feito, un que está na comisión de directivo na comisión, botou 20 anos sin pagar, dos que ahora lle pintaron, o papá del que está enterrado era o que limpiaba e nunca o deixou sin limpiar. A nós nos parece ben porque anos atrás tamén había xente que non daba, e máis, non afeitábase o panteón igual a todos, o cementerio a todos. Por onde crees ti que pasará a solución, si é que a pode haber? Non lle vexo moita solución. Non, vamos a ver, eu se agora me dan 1000 euros ou 10.000 e entro na asociación, me perdonan a deuda, non entro. Cando veña unha directiva nova, pois xa falaremos. Pero bueno, isto digo xe no meu nombre, pero eu penso que se lle preguntas aos demais que din igual. Aunque nos paguen, non vamos a entrar.